Portomarín é paso obrigado de peregrinos e tamén dos amantes do deporte da vela que teñen unha cita o 26 e 27 de maio nesta fermosa vila da provincia de Lugo. E é que esta fin de semana se celebra a 15ª edición do Trofeo Xacobeo, cun importante número de embarcacións de Galicia e Portugal. Con 40 embarcacións que van vir a participar na clase de láser, SNAI, e que son normalmente as que facemos as categorías de barcos que compiten sempre. Este ano temos unha clase nova, que é a clase Europa tamén, que probaremos a ver como vai no embalse. Unha prova perfectamente consolidada, e da que nos sentimos moi orgullosos, porque non só con axuda a facer Concello de Portomarín, a facer Ribeira Sacra, a facer rutas importantes, sino que axuda ao desenvolvemento provincial. A Deputación apoia con 1.500 euros a prova organizada polo Club Náutico de Portomarín. Somos un club pequeniño que se encontra en augas interiores, o único que temos no Camiño de Santiago, algo que nos fai destacar de navegar nos embalses galegos, que por a súa idiosincrasia pois é unha navegación totalmente diferente a que se produce en augas marítimas. A gran maioría de xente que ven facendo o Camiño de Santiago sorpréndese un montón de que chegar a Portomarín e ver uns barcos navegando, porque non contan que no medio a medio da provincia de Lugo se atope un sitio para poder a vela. O encontro, incluído no calendario oficial da Federación Galega de Vela, súmase, por tanto, aos numerosos atractivos do Concello de Portomarín. Moi coñecido polo seu aguardente, polas súas tartas, pola súa paisaxe, polo Camiño de Santiago, pero evidentemente esta prova vai a poñer tamén no mapa das competicións náuticas galegas, que así esperamos que siga moitos anos. De feito, o deputado de Turismo anunciou que a intención do Goberno da Deputación é manter e mesmo incrementar este apoio en vindeiras edicións.